15 de decembro do ano pasado, a Asamblea Xeral das Nacións Unidas declarou o 11 de febreiro como Día Internacional da Muller e maila Nena na Ciencia. E un grupo de investigadoras levan a cabo a iniciativa de coordinar o 11 de febreiro en España e en Galicia. María Calderón é física teórica da materia condensada e investigadora do Instituto de Ciencias de Materiais de Madrid, do CSIC. Moi boas tardes, María José. Buenas tardes. E Verónica Salgueiriños dirixe o grupo de materiais magnéticos da Universidade de Vigo. Boas tardes, Verónica. Hola, que tal? Boas tardes. O fío desta convocatoria, coordinada pola páxina web 11defebrero.org, vanse realizar máis de 200 actividades entre o 6 e o 19 de febreiro. Que tipo de actividades nos podemos atopar? Pues hay actividades en centros educativos que están organizando los propios profesores y otras actividades que son, pues, charlas que dan investigadores e investigadoras en los centros educativos, en centros culturales como museos, y también se han unido librerías que van a poner escaparates con libros de mujeres científicas. Hay una gran variedad de eventos, ¿no? Charlas, talleres, tertulias, en distintos rincones de la geografía española. Verónica, vos, por exemplo, no voso caso concreto, ti que coordinas en Pontevedra esta iniciativa, vos tamén facedes actividades. Sí, aquí en Vigo, no campus de Vigo da universidade, o que fixemos foi ter como dúas actividades en paralelo, unha nas enxeñerías da universidade e outra no, na Facultade de Ciencias. Eu estou na de Ciencias e entón o que vamos a facer é, vamos a traer unhas rapazas da ESO, de distintos institutos daqui da zona e nada, pois lles enseñaremos un pouco o que poden aprender se veñen a estudiar química ou bioloxía ou ciencias do mar. Vamos a levalas aos laboratorios para que vexan un pouco así algúns experimentiños, a ver se si conseguimos activar ese interese pola ciencia. Sí, yo quería añadir que uno de los datos que tenemos del informe PISA es que las chicas de 15 años, solamente hay un 7% de ellas que quieren hacer carreras técnicas, frente al 25% aproximadamente de los chicos, ¿no? Entonces, pues intentar llegar a estas chicas en la ESO antes de que tomen sus decisiones de qué quieren hacer en el futuro es muy importante. Non só hai o problema de que as rapazas non pensan no seu futuro en carreiras de ciencia e menos en carreiras técnicas, senón que hai tamén problemas de autoestima á hora de ter estas competencias. Sí, hay estudios diferentes que apuntan a que las chicas le tienen mucho más respeto a las matemáticas que los chicos. Y hay, de hecho, un estudio en particular que a mí me llamó muchísimo la atención, se realizó en Francia en el 2009, y en este estudio lo que hacían era proponerle, era como un test a un montón de chicos y chicas. El test consistía en copiar de memoria un dibujo geométrico complicado y a la mitad del grupo se le decía que era una prueba de geometría y a la otra mitad se le decía que era una prueba de dibujo. Bueno, pues las chicas lo hicieron muchísimo mejor cuando pensaban que era una prueba de dibujo que cuando pensaban que era una prueba de geometría, cuando en realidad era exactamente lo mismo. Sin embargo, en los chicos no había apenas diferencias entre pensar que era geometría o pensar que era dibujo, ¿no? Entonces, una de las conclusiones de esto es que, bueno, pues que hay un miedo, digamos, a las matemáticas, por alguna razón. E por que pensades que acontece isto? Pode ser por unha falta de referentes? Pode ser porque vivimos nunha cultura na que as mulleres aínda siguen estando aí ao carón? Vos por que pensades que acontece isto? Yo creo que son muchas cosas unidas. Una es la falta de referentes, como tú dices, y es uno de los objetivos de esta iniciativa y de que exista este Día Internacional, es visibilizar a las mujeres que hacen ciencia para que, bueno, pues las futuras generaciones, tanto chicos como chicas, vean, pues, que las ciencias también, la ciencia la hacen también bien las mujeres, ¿no? Y que es una alternativa para su futuro. Yo creo que hay también otra serie de cosas que son muy sutiles, pues no sé cómo a lo mejor los padres incentivan a los niños o a las niñas a seguir determinadas direcciones en su carrera. Yo creo que está un poco en la cultura, en la sociedad. De hecho, hace poco más de una semana salió un estudio en Science. hecho en Estados Unidos a niñas de 6 años que ya con 6 años asociaban persona brillante a hombre, ¿no? Entonces es una cosa que ya con 6 años está pasando, ¿no?, en la cultura occidental. Yo creo que eso nos tiene que hacer pensar. Sí que penso que é unha cuestión cultural de que todo o que lles chega ás rapazas nesas idades tan cedo, pois sí que vai un pouco nesa liña, non? De que elas poden facer unhas cousas e os nenos poden facer outras, de que elas van a estar máis, sempre se lles vai como a dicir, no, isto no, isto sí. Eu creo que está na televisión, nos debuxos animados, no que ven nos seus entornos, en moitísimos sitios. E entón, digamos que estas iniciativas de mostrarlles claramente, no, estas cousas tamén as facemos as rapazas, estas cousas as mulleres tamén as fan, ten que ser unha mensaxe moi clara e hai que insistir moito, porque claro, un día só non vai a contrarrestar todas as outras mensaxes que reciben todos os días. Entón, que difícil, pero hai que ir por aí. Hai que ir cambiando, mudando esa mensaxe. Este día é un bo punto de partida para chamar a atención, pero hai que estar os 365 días do ano. Precisamente, Verónica, ti en 2008 ganaches un premio L'Oreal UNESCO de Mulleres en Ciencia. Contanos como foi eso. Bueno, en realidade fomos as dúas, porque tanto María José Calderón como eu estábamos na mesma convocatoria e fomos gañadoras as dúas. De feito, coñecémonos aí, nesa ocasión. Pues falloume a documentación. Sí, es verdad. E que supón estes recoñecementos? Pois, bueno, pois no meu caso, pois foi moi boas sensacións a nivel persoal, pois, porque che dicían: "Ah, moi ben, traballas neste tipo de temática, é moi interesante, a Fundación L'Oreal UNESCO recoñece a túa labor", e entón nese sentido, pois a verdad que moi ben. Despois aparte había unha contribución económica que me permitiu facer algunhas cousas, pois claro, nese sentido tamén foi moi interesante o premio. Deume a opción de coñecer a algunha xente, pois como por exemplo María José, e pois empezar outro tipo de colaboracións de carácter científico. Entón, bueno, pois a verdade que moi ben. Sí, para mí también fue un espaldarazo a mi carrera, ¿no? Sobre todo porque de vez en cuando necesitas que se te reconozca lo que haces y esto es una forma muy especial de hacerlo y L'Oreal UNESCO están haciendo un esfuerzo no solamente en España, este tipo de ayudas las tienen en muchos países, pero luego también tienen ayudas internacionales que también están ayudando a visibilizar a las mujeres científicas. Inda que xa empeza a ver incorporación de mulleres en carreras de ciencia e carreras técnicas, a medida que se ascende no escalafón, as mulleres van desaparecendo. Que pasa aí? Bueno, los datos están claros. Los datos dicen que la proporción de catedráticas con respecto al número total de mujeres que hay en un área, comparado con la proporción de catedráticos con el total de hombres que hay en ese área, es muy diferente, ¿no? Y entonces este techo de cristal se le asigna un número. Si es 1, eso implicaría igualdad. Si es mayor que 1, implica que a la mujer le cuesta más subir peldaños en la carrera científica y si es menor que 1 es que la mujer estaría sobrerepresentada. Bueno, pues el número promedio creo que está en 2,5. ¿Vale? Eso quiere decir que es muchísimo más difícil para una mujer subir que para un hombre. Las razones, no lo sé, o sea, no es solamente una, entonces tampoco te puedo decir exactamente cuál es el problema. Parece que uno de los factores que puede ayudar es que en los tribunales de oposiciones haya también mujeres, ¿no? Que durante mucho tiempo, pues, en los tribunales había sobre todo hombres y ahora hay unas normas que hay que cumplir de intentar que haya un número mínimo de mujeres en los tribunales y eso parece que puede ayudar. Pero esto, bueno, son apreciaciones. Luego también hay un efecto de que las mujeres pues les cuesta más a lo mejor que las inviten a dar charlas en congresos y una serie de factores que pueden hacer que el currículum sea o se aprecie como peor en promedio. Entonces, bueno, pues hay muchas cosas que pueden estar ahí jugando un papel. Eu vexo un factor moi importante a hora de polo que chegamos a este tipo de situación é a cuestión dos colegas, non? Non me malinterpretes, non é unha cuestión de amiguismos, é unha cuestión de ter colegas no mundo da ciencia. Non ti se tes unha serie de Colegas, pois, que traballan neste tema, neste subtema, nesta cousa que está relacionada co que ti fas. Cando teis colegas, pois acabas citando o traballo dos teus colegas, acabas invitando a eses teus colegas, acabas dicíndolle, pois, que che veñan a axudar a xuzgar ou a analizar un tema. E entón, esa rede de colaboracións e de colegueo, dende un punto de vista positivo, está moito mellor establecido entre os homes que entre as mulleres. Primeiro, porque as mulleres somos moitas menos, e entón, digamos que nos custa moitísimo máis facer esa rede que fai que a ciencia e a investigación sexa mellor, porque vas a ter máis colaboracións, porque vas a estar en contacto con máis xente, porque vas a estar invitado ou vas a invitar ti a máis xente a facer máis cousas, etcétera, etcétera. Toda esa rede contribúe a que chegáramos a esta situación que temos agora. Esa rede fai que para un home sexa máis fácil, porque os colegas van a ser todos, digamos, máis do xénero masculino, e as mulleres temos ese menos, digamos que temos unha rede moito menor. Entón, eu creo que iso é unha cuestión moi importante. E outra cuestión, e xa para pechar este tempo de conversa, e esa tamén esta medida, esta circunstancia, é de que existe un sesgo que se pode medir a hora de avaliar competencias, e hai estudos nos que se fixeron probas de mandar currículos idénticos pero cambiando o nome do candidato e os resultados eran diferentes. Sí, de alguna forma a las mujeres con los mismos méritos se las considera menos competentes, ¿vale? Entonces, ¿por qué ocurre esto? Bueno, pues se puede interpretar como que a lo mejor los hombres muestran más confianza en sí mismos cuando expresan lo que saben o lo que saben hacer y entonces a veces se confunde la confianza con la competencia. Eso es una interpretación, pero bueno, puede ser otras cosas. Hay un estudio en Suecia en el que evaluaron o compararon el currículum pues, de las mujeres y los hombres que tenían un determinado puesto científico y vieron que para el mismo nivel laboral las mujeres tenían que tener un currículum como 2,5 veces mejor que el de los hombres para tener el mismo puesto. Estes son estudios que reflexan unha realidade que compre mudar entre todos. É unha iniciativa que está en marcha para visibilizar esta circunstancia e na que aínda están a tempo coles, institutos que se queiran sumar e participar, é a iniciativa do día do 11 de febreiro, o Día Internacional da Nena e a Muller na Ciencia. Estivemos a falar con María José Calderón e con Verónica Salgueriños. Moitas grazas por atender a chamada Efervesciencia. Moitísimas gracias, un saludo. Muchas gracias a ti. Y bueno, y a todos los oyentes, recordaros que tenéis toda la información sobre las actividades que se van a celebrar en la página web 11defebrero.org.